non sempre tuvemos a idea de ter unha chilena seca e sin exagerar os botánicos. Entón, nós, nesa destilación, en a destilación que incorporamos el erro, efectivamente, un pouco de raíz acélica, un pouco de infusión de té e cáscaras de naranja e de limón, nada máis. Pero na destilación, non é por maceración, pode ser de unha fonte, de un regato ou destilada. Neste caso, nós temos auga dos Alpes de Suiza. Por que? Non é un argumento comercial de traer as augas dos Alpes. Está demostrado que as augas, cando veñen de sitios máis fríos, danlle con licores unha imposibilidade de un paladar en boca esencial. Isto que hagan unha tierra no mercado de glaciares que é, que se fai de augas, por exemplo, do Mar do Norte ou de glaciares. Vale, que todo nos vamos a hacer. Aquí que vai chamar ser Ana, en nome da minha vai. Esta é a foto da minha vai, que agora a parroquia, onde se solamente non temos sentido. É Ana, porque o nome da minha vai deste